O BNG fixe hoxe súa a queixa dos pacientes de oncoloxía do Chúo. Reclaman unha mellor atención que pasa indiscutiblemente por acelerar os tempos de espera para realizar os TAC de control. Que os pacientes de oncoloxía nos están citando con moito retraso para facer os TACs de control. Hai xente que ten que poñer 3, 4, no meu caso levo 4 reclamacións, xente que leva 5 ou 6 reclamacións para que se atendan en tempo e forma e non se ve un avance. Comentan que se falta un radiólogo, que se o van contratar, pero hai 3 meses que nos dixeron que se iba a contratar e a día de hoxe non hai novedade. Dende o Chúo asegúrase que os 3 TACs que contan están a pleno rendimento dende o mes de maio, pero os pacientes denuncian que a espera está en 2-3 meses e moitas reclamacións postas durante todo ese tempo. Tú unha vez que che citaban para facer a revisión xa che din os propios oncólogos: acórdate de facer a reclamación, senón non te van citar. Os propios oncólogos, eles están atados, eles cítante, pero despois o problema ven en radioloxía, que é onde non che fan as probas. A portavoz nacional do BNG levará esta reclamación ao Parlamento Autonómico. Este é un síntoma máis de até que punto os recortes e a mala xestión que está facendo a Xunta de Galiza da Sanidade Pública teñen consecuencias directas pois na vida das persoas e consecuencias directas porque se está deteriorando o sistema sanitario público. Desde o Bloque recoñecemos o traballo inmenso que fan todas e todos os profesionais, non? Que mesmo son, digamos, tamén quen están pagando as consecuencias destos recortes e imos a facer que a voz pois non só das persoas que hoxe nos acompañan que son enfermas, sino de todas esas persoas que polas circunstancias que sexan non están presentando reclamacións, pero sí que están sufrindo as consecuencias dos recortes. Para o BNG é evidente que se necesitan máis medios e máis persoal e acelerar as obras do novo edificio. E o que terá que facer a Xunta é unha boa planificación, non? Primeiro, contratando personal que sexa necesario e segundo, mellorando e ampliando as prazas de MIR para que haxa realmente profesionais formados. O que non é lóxico é que estemos vendo a unha xeración de sanitarios e sanitarias que están emigrando fora do país, mentres aquí temos carencias tan importantes e que a Xunta de Galiza pois este de brazos cruzados e mesmo pois utilizando isto como unha coartada para a privatización da sanidade pública con derivacións que cada vez son máis importantes ao ámbito privado.